o Concello de Vila de Cruces presentó esta grande obra en esta rúa emblemática de Vila de Cruces y bueno, pois vai a moi bo ritmo, non? De feito, e das obras do Reapón que vai máis avanzada, non? A Deputación de Pontevedra cree total e absolutamente na importancia do mundo local. Creemos que os gobernos locais son quen mellor coñece o territorio e, polo tanto, hai que respetar a súa autonomía, hai que aportar recursos para que se poidan facer as obras que precisan os concellos, hai que garantir que haxa servicios. Normalmente as gracias teño que darlle xa a ela, non é la nos, non? Polo traballo, polo bo traballo que estás a facer, pola mao grande que nos estás botando aquí por Cruces, que unha mao para nós moi importante, porque os concellos temos o diñeiro que temos. Se non chega a ser pola parte de Diputación, en este momento que Diputación está botando a mao moi fuerte, está apostando moito por Cruces, para nós esta obra sería completamente inviable, esta obra non se podría facer para nada se non chega a ser por mao de Diputación. Intentar facer ese tipo de obras, que sean obras pioniles, que se adapten para peatón e que se adapten para capa rodadura, para coche, non? Pero dando sempre preferencia ao peatón.